O Concello de Noia avanza nas obras de mellora no lugar do Obre, cunha actuación que busca reforzar a conexión peonil e o atractivo desta contorna. As obras no Obre encaran xa a súa recta final, cunha intervención que permitirá mellorar tanto a mobilidade como o uso deste espazo por parte da veciñanza. Xa se avanzou nos últimos días pois bastante, xa as sendas están casi prácticamente rematadas e falta o adoquinado das mesmas. Estamos falando dun proxecto que cando entramos no goberno tuvemos que modificar para que chegase a aldea do Obre e que aumentou o seu orzamento considerablemente. O investimento nesta actuación ronda os 165.000 euros e permitirá completar unha senda moi utilizada polos veciños no seu día a día. Parece, digamos, que unha mellora turística na vila e tamén unha senda para os noieses e noiesas que é unha das rutas pois que fan habitualmente para pois no seu paseo diario, non? En total é unha inversión de aproximadamente 165.000 euros e bueno, unha obra máis que licitamos e executamos durante estes meses. Os traballos centranse agora no adoquinado, que require autorización por tratarse dunha zona próxima á igrexa. O adoquinado, froito de que aínda non se tiña autorización de patrimonio, pois estamos no entorno da igrexa do Obre, pois necesita un permiso especial para rematalo ata a estrada interior do Obre. E, polo tanto, cando teñamos ese permiso, aumentaremos o adoquinado para que todas as vivendas, digamos, que teñan a mesma pavimentación a través dese adoquinado en pedra. Dende o goberno local subliñan que esta intervención forma parte dun plan máis amplo de mellora de espazos públicos e posta en valor do territorio. Estamos orgullosos, primeiro, de salvar o programa que estaba morto e condenado a que non se executara e, por outro lado, de haber mellorado considerablemente estes proxectos e que na súa execución final sean máis sólidos e con máis sentido para os cidadáns. O Concello confía en que as obras no Obre estean rematadas nas vindeiras semanas, ofrecendo un novo espazo acondicionado para o uso diario da veciñanza.